inquietud por as cousas antiguas. Xa ven hai moitos anos. Eu fun recollendo, pouco a pouco, fun recollendo cousas e fun tomando apuntes. Eses apuntes, ao final, topeime que tiña xa un montón de folios e dixen, pois isto ahora hai que darlle forma. E xa hai un tempo que me puxen con el, pero era moi complicado, porque nunca atopaba tempo. O problema do coronavirus trouxonos tempo libre. Pois había que emplealo de alguma maneira, que mellor. Pois dixen, vou poñer a escribir todo o que teño, todos estes apuntes sueltos e todas as cousas que tiña así sueltas na cabeza, vonas a poñer por escrito. Como era a vida, como eran os traballos, que traballos se fan durante todo o ano. Despois fala dos apeiros de labranza, o carro. Un capítulo que lle puxo moito empeño e interés foi os muiños. Os muiños é unha cousa que me encanta. Como sempre fun así, tuve buscando onde había un muiño vello para ir mirar a ver como era, e pois, fun aprendendo. E despois fala un pouquiño de como se coidaba a roupa, fala un pouco de todo, acaba falando da morte e das festas. É que o libro é moi prolixo. Menos mal que lle puxeches así unhas ilustracións que as fixeches ti, non? Sí, maiormente fun porque non había nin había onde sacalas, entonces fun facendo dibuxiños e intentando explicar como é cada peza, porque senón é malísimo se lle quero explicar a alguén como era unha parte do muiño, non hai maneira, ou como eran os carros, ou como se facía un loro. Hai cousas que agora xa non hai nin que chas fa. Entonces, eu do que vou recordando, porque hai cousas que eu axudei a facelas e vin como se facía, pois do que eu me acordaba de alguna cousa que teño así guardada de algún documento, pois fomos aproveitando todo. Os campiños da costureira, é así. Ven así, cando está un día de chuvia, é fijo que ven os campos da costureira. Si á tardiña, un día ainda, para que a costureira collera a máquina e marchara para casa. Hai un aparato que rescatei extremadamente simple, que é o atador. O atador dos moños, eso eu xa teño atado un pouco, con ele era moi divertido. Que a min sempre me extrañou porque as casas vellas tiñan as madeiras por debaixo, todas afumadas, sempre estaban cheas de fume. Entonces os vellos contanche que as primeiras casas non tiñan, as que le recordan, non tiñan chimenea. É dicir, había unha lareira nunha esquina da casa e en esa habitación, ese espacio, estaba comunicado desde abaixo co teito e salía o fume directamente polo medio das tellas para arriba. As eiras de Mallar non sempre son de pedra, non é un sitio planiño, entonces que era a eira de terra había que limpala moi ben para que non quedaran nin pedras, nin paus, nin nada. E incluso como non había plástico, non se imaginaba ainda que era o plástico,
había quen facía unha amasada con bosta de vaca, co excremento da vaca, facía unha amasada con auga en unha tinalla, e remexían, facía unha pasta, e eso estendíano, e deixábano secar ao sol. Ben estendidiño, e quedaba como un campo de fútbol, quedaba lixiño. Bueno, aquí detrás de min está unha gran parte da riqueza do noso pobo. Isto aproveitouse para todo. Para facer molime para estrar o gando, as cortes dos animales. E tamén era como comida para as bestas e para unha vaca tamén comía os bois. Isto sementábase. Estes son os toxos. Isto sementábase polo tempo por xaneiro, que chamaban a resteba, que había que cavar o monte, facer sucos, a semilla que tiñan xa jardada do toxo, iban sementando, e despois nacía, e eses brotos novos que salían, eso era o que se aproveitaba para cortar e para levar para a casa.